Atención. Como noveno reto desta serie de 10 polo menos, queríamos vos propoñer, Carmen e máis eu, que fixerades uns estirimentos 10 minutos ao día. Para eso, vamos vos a deixar unha serie de estiramentos para que poidades realizar na casa. Carmen, enséñase como é o primeiro dos nosos estiramentos. Ai, sí. A ver. Perna aí, perna estirada, e a onde temos que levar as mans, Carmen? E se temos moita flexibilidade, como podemos facer ca as dúas? A ver. Vale, vamos a enseñar o segundo dos estiramentos, que é unha perna levala atrás. Ai, sí. Agarramos o pé, verdad? Sí. Carmen, enseñalles como estiramos nós aductor. Moi ben, e desde aí agarramos a punta dos pés. Agarramos a punta dos pés e levámola para arriba. Máis para arriba, Carmen. Aí. Moi ben, Carmen. Vamos ahora con hombros. Sí. Venga, enséñalle como tiramos hombros. Moi ben. E con outro brazo. Vamos ahora que agarramos o codo arriba, pedimos permiso aí ao brazo. Primeiro é o primeiro. Ahora que xa estamos guapos. Moi ben, para que nos tire o tríceps, verdad? Por aquí. Vamos a entrelazar os dedos adiante. Eso é. E por último, agarramos cabeza e miramos para baixo. Estes estiramentos podedes realizar entre 20 e 30 segundos e repetilos entre 2 e 3 veces. E así tardaremos máis ou menos sobre 10 minutos e será o reto desta semana. Compartide con nós os estiramentos e as vosas sensacións ao estirar. Carmen, que estiren, verdad? Sí. Dille aí a xente que estire. Estirando. Que é bo para o corpo, verdad? É vos, sí.